Acto para exigir un indulto para Carlos Serafín, porque participar en una folga legal y defender los derechos que como trabajadores y trabajadoras tenemos no es un delito. Tengo la voz un poco cascada de un gatarro primaveral, si mirades que me quedo sin voz, continúa de voz, por favor. Carlos Serafín, indulto ya. Carlos Serafín, indulto ya. Que no son ladrones, son trabajadores. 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 No son ladrones. El gobierno no duda en utilizar su poder político para endurecer el código penal y poner en marcha leyes injustas y represivas como la ley Mordaza. Carlos y Serafín fueron condenados a cadea únicamente por el feito de participar en una folga legal. Objetivo del Partido Popular es perseguir y criminalizar cualquier forma de protesta al tiempo que roban y saquean a clase trabajadora. Compañeras, un mes más estamos aquí en defensa dos derechos dos trabajadores y as trabajadoras, en defensa da protesta social, a que non se lle pode criminalizar. E mirade, venir a cospedal onte na sesión de control do goberno ante as acusacións da oposición polos casos de corrupción do Partido Popular, a nosa calaña deste goberno, de ser partido e das súas élites. Saber ademais que o fiscal anticorrupción e o fiscal xeral do Estado manobraron para torpedear a operación Lezo e deleznar indecente. Sufrir este tufo pestilente a corrupción e a cloaca deste país e observar que aquí ninguén dimite e que non pasa nada é indignante, compañeros e compañeiras. As verdadeiras enquisas dicen que a ciudadanía non aguanta máis tanta corrupción. Pois saber se dunha vez os que teñen que poñerlle remedio e facer algo toman nota e se gañan o seu salario. Porque parece ser que neste país os únicos culpables de todo somos nós, a clase obreira. As organizacións sindicais, e Carlos e Serafín o saben ben. E ademais, imos ser os que teñamos que arranxar esta situación nocenta que estamos a vivir. Sobre todo, cando sabemos que hai unha moción de censura presentada, pero que non vai sair adiante pola falta de madurez dos partidos da oposición e polo seu feinismo. É unha decepción. Se utilizan as institucións do Estado para salvar delincuentes do Partido Popular. Sin embargo, traballadores e traballadoras como Carlos e Serafín seguen esperando polo seu indulto. Mirade, a Organización Internacional de Traballo establecía nos seus principios constitucionais que sen justicia social non hai paz. Pois non é de justicia social que Carlos e Serafín non teñan o indulto. Non é de justicia social que non poidan vivir tranquilos. Non é de justicia social o que levamos sempre durante todos estes meses. Non pode ser. Non pode ser obreiros na cadea e corruptos no poder. Non pode ser. Non pode ser obreiros na cadea e corruptos no poder. Non pode ser. Non pode ser obreiros na cadea e corruptos no poder. Que non pode ser. Non pode ser. Non pode ser, non pode ser. Obreros na cadea e corruptos no poder. Non pode ser.